O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Doce e 33 minutos, abrimos un novo programa de Con Modepen, mellor dito, non de Con Modepen, o futuro é hoxe. Están con nós xa Alfredo Hernández. Bo día, Alfredo. Hola, bo día. Tamén Eloi Delgado. Bo día, Eloi. Bo día. E Manuel Martínez Tato. Bo día, Tato. Bo día. Hoxe imos a falar das pensións privadas. Sí, bueno, es un tema que ya hemos tocado muchísimas veces, es un tema que nos preocupa muchísimo y lo seguiremos tocando, quiero decir, porque nos da para mucho hablar, ¿no? A ver, así. Entonces, el motivo de haberlo tocado hoy, de volverlo a tocar hoy, este tema, es porque tal como está funcionando la bolsa, que igual sube, que igual baja, que se prevé que va a haber una hecatombe grande de la bolsa, se prevé, ¿no? Eso. ¿Y qué pasa? Que gran parte del dinero de las pensiones privadas se está invirtiendo en fondos, se mete en fondos de inversión que lo van invirtiendo tanto en bolsa como en empresas, ¿no? Claro, si te toca en un momento en que la bolsa está caída, como está ocurriendo estos días, y te jubilas en ese momento, ya me vas a decir tú a mí qué te queda de un plan de pensiones. Entonces, bueno, ese es un tema que queremos hoy desarrollar, hablar de esto. También quiero anunciar que el próximo programa tendremos aquí a Xavier Pérez, que es un asiduo en este programa. Tú no lo has conocido, pero bueno, ya tendrás la ocasión. En 2 semanas xa o coñezo. Ya lo conoces, ¿no? En que nos hablará de temas actuales de todo el sistema de pensiones, que ya lo está preparando y ya nos ha confirmado que el próximo día 8 estará aquí con nosotros. Y aclarado esto, pues ya paso la palabra a mis compañeros que van a ir desarrollando el tema. Bueno, Loi, tal e como avanzaba Alfredo, hoxe imos a falar das pensións privadas e da súa conexión con esa inestabilidade actual da bolsa, non? Sí, claro. A nós, partindo da premisa de que o que nós defendemos e vamos a seguir defendendo e tratamos de inculcar como unha verdad absoluta, porque queiras ou non, se falta eso, mal vai a ir no futuro, é que os planos de pensións privados, pois no seu día foi un invento tal cual, é dicir, aquí empezaron a aplicar no ano 1988, é un modelo traído de países que funcionaron sempre polo sistema máis capitalista que de depender da propia seguridade social tal como entendemos aquí, non? Ter un fondo de pensións, ti cotizas e atraer ese o que che vai servir, o que ven sigue traballando e deso siguen cobrando os que están. O que se chama pois un fondo, digamos, de inversión, tal como comentaba. Exactamente. Entonces, os planes de pensións nós queríamos afrontar ahora mismo con este momento convulso. Hai algúns exemplos que podrían valer, porque nos preguntamos, polo menos cando tomaba notas de tanto oficiales como desta movida, en pouco tempo. Por exemplo, ahora, recientemente, un fondo de pensións que é unha aseguradora que é FVU, que é de Luxemburgo, sí, acaba de pillar a 40.000 familias españolas que tiñan fondos de pensións que, ao final, que non gestionaba era esta compañía, e quebrou. Ahora hai un gran problema. É dicir, non é que era de Luxemburgo, non, é que os clientes se captan aquí a través de entidades, a través de empresas, que é o que vos están ofrecendo ahora a todos os que vides ahora detrás. A nós xa non nos ofrecen, porque primeiro che preguntan que edad tes. Non, a ti xa non interesa, porque unha xa estás moi resabiado e outra que ti aquí non vas a depositar nada. O que queremos transmitir é esa experiencia, é dicir, o que vai pasar é que se nos fiamos desde o ano 1990 no 88 empezaron os planes de pensión, no 90 a banca e os grandes, digamos, as cabezas pensantes que apoyaban despois fondos deste tipo, dixeron que iso iba a ser unha panacea.
en 5 anos se desmentiron eles mesmos. E logo volveron outra vez a decir que o sistema público de pensións era unha ruína, porque se iba a acabar no ano 2000, depois se iba a acabar no ano 2005, e resulta que efectivamente non só non se acaba, sino que acaban de sacar uns informes e os están asumindo todos, desde o goberno hasta as propias entidades, incluso bancarias. Non o dicen, pero eso é inamovible, porque se falta eso, falta un pé importantísimo e eles non son capaces de cubrirlo. O que tratan de sacar é rendimiento detallada, é dicir, che vou ir a ofrecer un plan de pensións e nós o que lle vamos a decir a xente é mirade ben en que vos metedes. Segundo, si vos é rentable e ademais que vades a sacar o día que vos xubiledes. Porque claro, se empezas ahora, nos anos que che poidan quedar, primeiro, non se pode meter no fondo máis que 1.500 euros. Sumo por non sei quantos anos. Pode xuntar 25.000 euros. Que logo os vos recuperar, se os recuperas todos, o 45% xo vai levar a Hacienda. Se non os recuperas e os fraccionas, van ser 100 euros máis a túa pensión. Se non te preocupache de cotizar pola Seguridade Social, polo sistema existente, o que hai que consolidar, a pensión, cuanto menos ingreses e menos metas na caixa, máis baixa vai a ser. Entre os anos que che van a poñer de media ponderada e os sueldos que, pois bueno, son os que son, o plan a calquer ciudadán de a pé, excepto un 1% daqueles que están agora en activo, grandes, non só políticos, sino ademais grandes banqueiros, grandes grandes ejecutivos, que poden facer o seu plan incluso privado ao margen de, a maioría, eso é unha utopía, é dicir, isto é o chocolate do loro. E nós o que queremos é visualizar que vos deades conta que efectivamente ese non é o camiño. O camiño é defender as pensións públicas, pero, vamos, con todas as consecuencias, e partindo de que efectivamente as pensións públicas non só son viables, sino que está admitido por todos, incluso a moitos que abandonaron este sistema. Algúns países, se puderan, volvían a ese sistema. O que pasa é que, claro, eso non é fácil nin de retomarlo, nin de sacarlle ese pastel ás grandes empresas inversoras e demais. O que comentaba antes Alfredo, é dicir, lóxicamente, aínda que a maioría dos plans de pensións, tal como se plantexan aquí, porque incluso as entidades e as empresas o plantexan recomendando que non arriesguen moito, porque che dando as opcións, é dicir, un plan, digamos, moi conservador, é dicir, ti metes tanto, eu che garantizo, según o mercado, un 1%, ou nada, ou parte desto o arriesgamos, que a veces non cho dicen, o arriesgan eles pola súa conta. E aí ven a outra parte, é dicir, arriesgan, invierten, demais, mentre lle vai ben a eles. Porque cada ano che van a reter de servicios un mínimo de un 1,5% dese capital, ese lle queda a eles. Se logo é rentable, o que sobre che queda a ti. Pero ahora se está dando a circunstancia, e poño un último exemplo, é que, por exemplo, en este país hai ahora mismo 300 compañías ou empresas de fondos de pensións. 300, non querría equivocarme, 325 creo que son. Ben, destas aseguradoras e destas empresas que se dedican precisamente a explotar este tipo de sistemas, foron rentables hasta un 3,5%, 3. Quebraron 15. E o resto están nunha rentabilidade que non pasa dun 1,5%. Ahora, sumalla isto, se hai, efectivamente, como dicíamos, a inestabilidade, a seguridade do mercado, nós temos un fondo que, ademais, estamos pelexando para que se garantice desde os presupuestos do Estado, que esa é a gran batalla en todos os países onde este sistema está implantado. En algúns sitios está máis ou menos, pero aquí falta que, efectivamente, mentras haya fondos nas caixas, que estamos pendientes de que, efectivamente, se faga auditoría e nos devolvan, non tanto que devolvan, sino que reconozcan que como mínimo deben de 150.000 millóns de euros hasta posiblemente 450 ou máis,
De momento nadie fala deso porque, claro, reconocer eso sería reconocer que estuveron aí prácticamente defraudándonos, pero que non toquen o que hai agora e o que vayamos xuntando a partir de agora. Hai que vigilar eso. E agora mesmo o sistema, desde hai xa uns anos, é autosuficiente. E sobra diñeiro cada ano. Primeiro queremos que ese diñeiro non se vai a ningún lado, porque se está depositando non todo, sino en parte nada máis, controlar eso, e logo que a xente, os traballadores e traballadoras, asuman que efectivamente, mentres cuidemos este sistema, temos garantizado as nosas pensións. Logo xa, que si é máis vida laboral, 25 anos e tal, aí estades todos na pelea, é dicir, cuanto menos nos desconten, mellor, pero a iso hai que moverse, é dicir, pero teñen asumido que este sistema prácticamente é inamovible. Diría que viron a catacombe, ou viñera un loco do tran, que esperemos que aquí non exista, pero como xa estamos de volta de todo, non digo nada. A ver, nada. Existir existe outra cousa que sei onde está el, non? Bien, pero eu penso que non. Digo eu, e se non aí está de vos para tumbalo rapidamente. Pois sí. Tato. Buenos días. Situación, buenos días, complicado. Continuando un pouco co que nos estaba contando Eloi, e para tratar de complementar ou completar, que plans de pensións hai? O sea, a nivel individual hai os plans de jubilación que son os seguros que o levan as aseguradoras, non? Que se serían os privados. Privados, sí, Privados. Estamos falando de privados. Sempre bueno, privados. Entonces, como funciona un plan de jubilación? Un plan de jubilación, ahora mismo, pues mañán o mellor xa é mentira, como as leyes cambian as hoxe mañán blanco, mañán xa é color de chocolate. Tú podes meter nese plan o diñeiro que poidas e que creas conveniente. Ese diñeiro na declaración da renta cotiza, o sea, cotiza na tua declaración da renta, non é algo deducible, co cual a ventaxa con outros plans é que podes retirar o diñeiro durante a túa vida laboral cando creas oportuno ou polas necesidades que sean. Non deixes vinos. Retíralo ou cos acordos previos tal. Cal é o inconveniente? Que unha baixa rentabilidade. Generalmente a inflación está moi por riba do que pagan de intereses nese plan. Logo está outro plan que é o plan de pensións, que se chaman, que é un plan de inversión. Que non é o mesmo. Non, en absoluto. Non é o mesmo plan de pensión que é o plan de xubilación. Claro. Pero o outro é un seguro de vida, cando se chaman seguros de vida, os seguros de xubilación, os seguros de vellez. Que sería cando podemos retirar ese diñeiro sempre que queramos. Esa ten esas ventaxas. Rentabilidade baixa. Nula. Baixa. No plan de inversións ten unhas ventaxas e uns inconvenientes. No plan de inversións tú podes invertir en 3 modalidades. Eres unha persona moi conservadora, entonces queres que che invirta pois en paquetes financeiros conservadores, o sea, depósitos, libertad de aforro, tal. Logo hai o riesgo medio e o que quere arriesgarse, que é onde podes ganar diñeiro. Aquí só podes meter ao ano 1.500 euros. Esos 1.500 euros están exentos de pagar na declaración da renta. Se queres meter máis, os máis pagas por eles. Cal pode ser o problema? Ou cal é o problema ao final? Que tú ponlle 1.500 euros 30 anos, pois tens 45.000 euros ali de capital que aportaches en 30 anos, non? Mais os intereses en función de como queiras declararte, conservador, non tan conservador, ou a patadas con todos. Podes ganar máis ou máis diñeiro ou perder moito diñeiro. Pero o problema é que tú o diñeiro non o gestionas. Tú nos momentos que metas ali, eles meten ir onde lles dá a gana, gestionano como lles dá a gana, e ti non sabes cal é a situación. E ás veces arriesganse de que hai gestoras que a súa comisión é alta, hai as que son máis baixas. Se ese mesmo diñeiro
E, bueno, pois mira, eu non fago un plan de pensións. Eu collo diñeiro nunha cuenta, vou metendo ali e gestionalo ti. Tú eres quen decide onde invirtes o diñeiro. Coa cantidad financiera correspondiente, non? Decides. E podes equivocarte, pero decides ti. E sabes se estás ganando ou estás perdendo. No outro non sabes nada, sabes cando enteras. Logo, o plan de pensións ten unhas limitacións, entre comillas, non? De que non podes retirar, salvo 3 ou 4 excepcións, que é morte, invalidez permanente ou largas enfermedades, non podes retirarlo hasta a jubilación. Entonces, na jubilación, supoñamos que teis 60 ou 70 mil, non vas ter máis, 1.500 euros ao ano, pois non se dá para máis, é con unha rentabilidade de la leche. Entón, que ocorre? Que nese momento tú pagas por capital e por intereses o IVA. O IVA, o IRPF, concho. Que ocorre? Que a partir de 60.000 euros hasta os 100, creo que é o 37%. Alá che vai os beneficios e parte do capital. Se levan todo. Nun suposto de que a entidade financiera onde estás ou cor mercados pois perderá dinheiro moitos anos, ou que se derá en quiebra e xa está, porque cousas peores se miraron. Entón, eso é, digamos, en rasgos generales, elevamos xa, eu por menos falando xa aquí 3 anos do tema este, xa é seguro que non vou falar nunca máis do tema este. Y todo eso sin contar la inflación, ¿no? O sea, y todo eso sin contar la inflación, porque claro, son los 1.500 euros de ahora, pero dentro de 20 años 1.500 euros son 150. La inflación es acumulativa. Y si tú lo que estás metiendo ahí te está dando unos intereses por encima del 6%, tienes asegurado un beneficio. Pero si no... Pero no es así. Bueno, esa es la diferencia. Unha pregunta que teño eu como persoa que vai para aí, que é que por que credes vos que a xente decide optar por estes plans de pensións privados? Bueno, eu creo que primeiro, non hai tanta xente que opte por estes plans. Non, é a xente que teña dúbidas. Vamos a ver, lóxicamente dentro da liberdade de cada un e dos seus ingresos, faltaría máis, claro. Antes, ademais, falábamos da inestabilidade actual, e dá un pouco de medo. Claro. Entón, claro, imagino que haberá xente que prefira, ou non o sei, optar pola opción privada. Non o sei. A experiencia dice que calquera dos sistemas, o que decía Tato, dicir, eu si teño, claro, lóxicamente dices, coña, que vos é da vosa e a vosa forma de tal sodes conservadores. Non, vamos a ver, non somos realistas, porque tamén levamos os nosos paus, o que máis e o que menos, pois xa probou de todo, non? E tedes experiencia que iso sempre un grau. No, eso máis que nada eu creo que eso é únicamente, digamos que bo, entre comillas, o positivo, para aquela persona, aquel núcleo familiar ou aquela que teña, digamos que uns ingresos moi sobrados, é dicir, entonces se arriesgue e incluso diga, bueno, un pouco me permito a liberdade, en vez de ter 30, a ver si cando chegue teño 60. Primeiro, esa xente é moi contada. Home, se estás entre eles, pois lóxicamente fai o que queiras, é dicir. Pero aquí estamos falando como colectivo a nivel xeral, é dicir, o que nós entendemos que hai que defender e o que nós entendemos que é máis positivo, sobre todo, a nivel de sociedade e a nivel de seguridade familiar, e incluso a nivel de país. Entonces, claro, nós chegamos a unha conclusión que non é baladí, nin é de ayer, nin de antes de ele, levamos anos en esta pelexa, e habrá que seguir en esa, a ver se inculcamos pouquiño a pouco esa cultura, e é que isto, ademais, o que vou decir o ten asumido prácticamente non solamente Modepen e o resto de colectivos que existen e que están nacendo, porque cada vez se van agrupando máis. Se vos fixades, a nós, por exemplo, a mellor, como eres incómodo, non te invitan, pero van nacendo de diferentes ideas e incluso movimentos, formacións de defensa del pensionista, tal, de la calidad de vida del pensionista, lle dan nombres diferentes, pero ao final todo ven a caer o mismo, é dicir, todos veñen recoñecendo, e incluso xente que efectivamente ten medios económicos e é capaz de... Pero cando chega o momento da súa xubilación, se mira solo,
está el máis a súa muller, por exemplo, que quedan solos, e teñen que acudir, porque non hai forma de que tal, e tes que acudir a unha residencia privada. E pensaba que tiña, e resulta que mínimo necesita para os 6.000 euros, e dice, hombre, pero para un momento, que incluso co que teño un máximo, que xa hai que ter para 10 anos, e se vivo 20. Entón, claro, eso realmente é o que hai que ver, é o que nos tratamos de inculcarnos, é dicir, primeiro, non é fácil chegar á edad, e segundo, conservar un mínimo de dignidade, de calidad de vida, e a dignidade tamén, sobre todo, porque ti se depender moito dos demais, a propia dignidade personal parece que decai, non? Entón, nós o que estamos defendendo, e vamos a exixir cada vez máis, é que se asuma, porque ademais isto é un movimento xa europeo, é dicir, non digo mundial porque realmente é unha cultura, según a que zona te vayas, é diferente. Hai quen xa ten asumido que nunca vai ter ningún tipo de pensións, e traballan hasta que morren, pero estamos falando de Europa, estamos falando de a civilización máis avanzada, entre comillas, que logo cando os ves funcionar, eu digo, joder, si funcionan mellor en Ruanda que a nós, coño, pero bueno, polo menos pensan de outra maneira. E nós o que vamos a defender é aquelo que exixir, xa estamos facendo, pero hai que puntualizarlo, hai que dicir, exixir un sistema público exclusivo de seguridade social, é dicir, donde está, se incluye, pois eso, asistencia médica, asistencia social e prestacións gratuitas. Eso é porque realmente é o que trata de evaluar con estas medidas. E o que tentamos aquí con esta conversa e con todas, que é seguir defendendo os servizos públicos e dentro desos están as pensións. E incluso o financiamento da seguridade social polos orzamentos do Estado, é dicir, que eso é algo que tamén levamos pelexado, vai implícito, pero alguén dicía aí atrás, coño, pero se non se aproban os presupostos, como vamos... No, independientemente de que se aproben ou non, é de goberne quen goberne, é dicir, ahora mismo temos caixa, nos la esquilmaron, volvemos a estar recuperándonos pouquiño a pouco, pero por lo que seña, cando vos veñades atrás, quen sea que chega ali, ven un ano, ven unha época mala, e se hai necesidade de que se suplemente con un 10%, sea o Estado cos seus presupostos, se olvide de comprar escopetas ou calquera outra cousa, e vaya que a prioridade sigue sendo o cidadán. Pero para iso temos que estar na calle, temos que estar reivindicando e dicíndolle, vos estades para defender a dignidade do cidadán, non ter máis ou menos folclore ou escopetas. En fin. Chegamos ao final da media hora, Eloi. Pois, me estaba interesando moito esta conversa. Sí. Podemos seguir. Veña, deixache un minuto. A pregunta era... Por que crees que a xente pode optar por esa opción? Contestou. Sí, que estaba máis dirigido ás persoas que teñen unha... Tata mellor ten outra visión. Claro. No, pero sí, contestou. A contestar. A xente que fai calquer tipo de seguro para a xubilación, sea dun ou de outro, generalmente son as clases traballadoras altas que están os seus ingresos por riba dos 2.500 euros, porque un traballador con familia con 1.200 e 1.500 euros evidentemente non pode quitarlle 20 euros para o chisme, e ademais no suposto que poderá ao cabo dos 30 anos a inflación comeulle todo, no? Porque os de hoxe dentro de 30 anos non ten nada que ver. Non é xente generalmente dese nivel, as que fan os seguros. En España, que hai máis dos que pensamos, hai cerca de 1 millón e pico de personas que teñen seguros de vida, dunha ou outra forma. Bueno, pois parecido que comentou Eloi, que era que o facían as persoas con máis diñeiro. Sí, e incluso aqueles que o facían, a veces se teñen seguro de vida porque xos impón, fíjate a paradoja, é dicir, hai quen incluso lle venden un seguro de vida cando lle venderon un crédito e obligan a ter un seguro de vida e lle dicen que eso, si ten un accidente non sei que, vai recuperar, e vamos a ver, léeme a letra pequena, ti como estás vendendo un crédito que vou pagar non sei cantos anos, con unha hipoteca, e resulta que todo eso ven añadido, pero como non sea capaz, resulta que me quedo sin a casa, sigo pagando a hipoteca e o seguro de vida se foi a tomar por saco. É dicir, é que estas lecturas, por eso nos queremos que, por simplemente favor, orientar, leed, exactamente, preguntade, leed a letra pequena, se non tedes vista bastante idea oculista, sino cunha lupa, pero non firmedes nada porque sí. Estamos escamados, estamos de volta de que efectivamente abusen de nós, e cada vez máis,
porque pensan que somos tontos, é dicir, e non somos tontos, somos maiores, pero non somos gilipollas, punto. É dicir, Mira, yo para afinar, broche final, o sea, Sí. la postura de nuestra y de todos es no a los planes privados de pensión, sí a las pensiones de la seguridad social, que se ha demostrado que hay dinero, que son rentables y que funcionan. Funcionan tan bien que hasta nos roban el propio Estado y no pasa nada, quiero decir, siguen ahí, o sea, más claro agua y nada más. Pois con esta frase nos quedamos, creo que quedou perfectamente claro. Lembrar que o 8 de maio, que é o seguinte programa, estará con nos Xavier, non? Xavier, Estará? sí, Xavier Pérez. E Alfredo, Eloi e Tato, moitísimas grazas por estar con nos un día máis. E antes de despedirnos, teño que dar un aviso de tráfico porque hai uns 15-10 minutos houve unha colisión frontal entre dous vehículos, segundo isto, información do 112, en concreto no polígono das Gándaras, no Porriño, xusto no cruce. Están agora mesmo urxencias sanitarias, os bombeiros do Porriño, tamén a Garda Civil. Polo tanto, se vostede ten pensado coller o coche para ir por esa vía, que saiba que de seguro terá retencións, porque, como digo, unha colisión frontal entre dous vehículos. Esperemos que todos estén bien. Claro que sí. Moitas grazas. moi ben, Bo día. gracias a vos, bo día. Trabajamos muchos años ahorrando el tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada, siempre pagamos impuestos, contribuyendo a forjar este Estado de Derecho.